Artistas e licenciados en Belas Artes de toda Galicia participaron este fin de semana en Artes, no primeiro curso do segundo Obradoiro de Gravado que se imparte no Museo do Gravado de Artes, un museo dos máis importantes do mundo en gravado e que busca converterse nun referente na formación. A Fundación Museo de Artes do Gravado a Estampa Digital acolleu este fin de semana o primeiro curso do segundo Obradoiro de Gravado dirixido polo catedrático de Gravado da Universidade de Salamanca, José Fuentes, e impartido por el e o seu equipo baixo o título O Gravado 3D en polpa de papel. Neste curso ensínase unha innovadora técnica de gravado que combina o tallado directo con pulpa de papel e impresión en tórculo. O curso, dirixido a artistas e licenciados en Belas Artes de Galicia, tivo unha boa acollida, sendo completadas as prazas por artistas das catro provincias. Un curso de un proceso de grabado inédito en el que los alumnos van a tener la oportunidad de conocer un proceso en el que hay dos grandes novedades. Por un lado, el uso de la pulpa de papel dentro de los medios de impresión tradicional, es decir, del grabado calcográfico, y luego la creación de la matriz tallándola con gubias, que tradicionalmente la matriz es de metal y aquí es de un material plástico, con lo que se producen unos efectos de volumen y de relieve muy, muy intensos y con una gran textura. O resultado do curso levará consigo poder realizar unha exposición que percorrerá distintos lugares de España e Portugal. O éxito do curso levou aos organizadores a preparar xa un novo curso que se vai celebrar en xaneiro. Bueno, el interés que ha despertado este taller nos ha llevado a hacer dos entregas, dos ediciones de este gran proyecto. La primera es la que está ahora finalizando y vamos a hacer a continuación la entrega de los diplomas, y la siguiente se hará a finales de enero, con el fin de poder llegar a la mayoría de artistas posibles de esta comunidad. Este obradoiro de gravado está financiado pola Deputación da Coruña grazas ao programa de subvencións a fundacións e entidades sen fins de lucro da provincia, titulares de museos, centros de interpretación ou bibliotecas, para o desenvolvemento de actividades culturais durante o 2018. Na entrega de diplomas participaron o director do museo, Pastor Rodríguez, a deputada provincial Ánxela Franco e o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz.